As bodas antes eran che pobriñas. Ibas, casabas, e se cadra ibas pasar un día a luna de miel ou nada, según tuveses posibilidades, claro. Eu acórdome que fun un día, fun a Torre del Bierzo porque tiña ali un irmão e xa viñemos o mesmo día. Xa viñemos para a casa porque, claro, non había con cantarlo. É por iso que as bodas eran pobriñas de todo. O día da boda era comprar un vestidín, un ruín, vestirse con uns zapatiños como os que tiñas e ir á boda, se cadra cun padriño e a madriña, e nada máis. Se cadra te casabas pola mañá ao amencer, eu acórdome que me casei ao amencer e despois fomos a coller a línea á central, le chamaban a central, que había ali unha parada de alza. E despois fomos para a Torre del Bierzo. E do outro día xa viñamos, xa vai chamar a luna de miel.